Rematan as vacacións e comeza un novo curso. Pode que este sexa o ano no que os teus fillos e fillas comecen a usar o móvil ou o ordenador para estudar, comunicarse ou divertirse. Axiña manexarán aplicacións e xogos con soltura, pero iso non significa que vayan estar protexidos contra os riscos da vida digital. Precisan da túa axuda, igual que a necesitaron, por exemplo, para aprender a evitar o perigo mirando antes de cruzar a rúa. As ferramentas de control parental vanche ser moi útiles para crear un entorno digital máis seguro. Pero a mellor protección virá do teu acompañamento, a información e a concienciación. No portal ciberseguridadegalicia.gal podes consultar con eles información e recomendacións para menores baixo a etiqueta Xuventude Cibersegura. Uso seguro de redes sociais. Convivencia en liña. Ciberameazas, defensas, boas prácticas. Tamén é fundamental que saiban onde recibir axuda cando a necesiten. O profesorado e a familia son as primeiras opcións, pero o número 017 do INCIBE pode ser un recurso moi valioso para menores e tamén para ti. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.